As reclamacións da alternativa galega de esquerda como fixo no caso do corredor de Morrazo, posto que non actuou, evidentemente nos deu a razón de que non era tan urxente e de que había outras urxencias. O que si é urxente é facer desa vía unha vía segura. E iso non é o que proxeta o Partido Popular en esta iniciativa no que pretende. Por outra parte, eu tamén, señor Alejandro, aconsello que se dé un paseo polo corredor do Morrazo, debe de ir pouquiño, porque a Marín solo é a saída. E despois vai por unha estrada romanina, non hai autovía a Marín. Vai a saída, non é máis corredor. Pero estamos falando do corredor do Morrazo conhecido como o corredor da morte. Un corredor inaudito que diseñou ese corredor debería de pasar polo menos por un xulgado a dar explicacións de como se pode facer unha obra así. Unha obra que afectou os espacios naturais protexidos do Carballal de Coiro e dos Montes do Morrazo, os vales da Miñova, da Freixa, de Caiagua, do Barranco do Faro, da Fraga, provocaron unha barreira para a fauna e para a flora, afectaron a cerca de 30 xacementos arqueolóxicos, cortaron ducias de camiños tradicionais, cortaron a corruta do Morrazo e eliminaron áreas de lecer que tiña a poboación. A Plataforma en Defensa dos Montes do Morrazo solicitou a retirada desta trazado da autovía por considerar que prexudica gravemente os intereses da bisbarra. Por outra parte, tampouco se realizou a correspondente avaliación estratégica nin a correspondente avaliación de impacto ambiental obligatoria por afectar o LIC da Rede Natura na Serrada de San Simón. Suporía, ademais, a nova obra afectar as máis camiños, afectar a traída de agua, afectar a regatos, afectar a ríos, afectar os montes do Morrazo coa instalación dunha gasolineira, o cal tamén habería que falar dos peligros de incendio, e vai a supoñer un lastre para un futuro baseado no transporte colectivo e para o fomento do transporte de ría, tal como piden os veciños e os veciñas do Morrazo, que falan de facer enlaces vía marítima, sin obras, poñendo un barco que vaya desde o Morrazo hasta Bouzas, do Morrazo a Cabra a Teis, é dicir, transporte de ría, que é fundamental. Entre os novos impactos que a comunidade de Montes do Morrazo di, fala de novos desmontes, de recheos, de taludes, de viaductos que van a afectar a carballeira de Coiro, que é solo acústico protexido. Vai a afectar o leito e a ribeira dos regos de Miñova, Freixo, Caiagua. Vai a desviar o traslado de moitos ríos e regatos. Polo tanto, nos presentamos unha iniciativa que, ina que recoñecendo a necesidade de solucionar os problemas gravísimos de perigosidade desta vía, se basee fundamentalmente no consenso social. Non se pode facer outra obra sin consenso social, porque o resultado que dá é esa espantosidade peligrosísima que pon en perigo a vida das persoas e que o único objetivo que tivo na súa construcción foi facilitar o acceso ás praias do Morrazo. Non se pensou para nada nos habitantes, nas persoas que viven día a día no Morrazo, sino que se pensou no acceso ás praias do Morrazo, foi o único que se pretende facilitar. Por tanto, non só que pedimos é que se actúe con carácter urgente primeiro nas estradas secundarias da bisbarra do Morrazo, que non existen beiras, rúas, non existe ninguna medida de seguridade, que se fagan unhas estradas secundarias seguras que permitan a facilidade e o desplazamento entre distintos puntos da mesma bisbarra, que é o que realmente queren os habitantes do Morrazo. Que se potencie o transporte público colectivo, incidindo sobre todo no transporte marítimo. Someter o novo trazado de ampliación a un consenso social, habiendo un espazo de diálogo coas comunidades de monte, comunidades veciñais, colectivos sociais do Morrazo que teñan interés no tema, e realizar a avaliación ambiental estratégica. Pedimos isto por unha única razón, e é evitar máis gasto público en obras que non sirven para nada, que poñen en perigo a vida das persoas, e non convertir outra vez o que hoxe é o corredor da morte na vía lápida. Moitas grazas.